Dani e máis eu separámonos e ando a cismar seguido no tema porque doulle voltas e máis voltas á nosa relación, pero aínda non sei como se botou a perder a cousa. Non queres que viva contigo? Como non vou querer que vivas comigo? De quen foi a idea? Miña? Ah, sí, foi túa, pero... díxenche que sí de seguidiña. Unha pregunta, isto é un sándwich? Non está mal. Daqui á beira rúa podemos ir a pé. Fantástico. Non lle sacas máis que defectos á xente. Así de ben che ia na escola, claro. Non casas ben neste mundo. Agora serás famoso, pero segues desconfiando de todo. Estou ata as orellas de lle ter que poñer boa cara á xente da revista Furriqueira. Sementeira. Xamais formaría parte dun club que me aceptase a min como membro.